O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Pois, como sempre, cando alcanzamos a unha da tarde aquí en Radio Eume, tempo para falar de literatura, como cada luns, estamos a luns 23 de febreiro, 23F. Hoxe creo que as recomendacións do Recuncho dos Libros non van ir para falar de Tejero e compañía, verdade, Anabel? Non van a ir para aquí. Bueno, pero seguro que nos traes moitísimos títulos do máis interesantes para disfrutar destes días, para disfrutar neste caso de boas novelas, de bons libros de poesía. E comezamos, como sempre, cos máis pequeniños. Propostas para público infantil en galego e en castelán, cales son as desta semana? Pois sí, traigo vos para dúas propostas para idades diferentes. A primeira é para prelectores, para os rapaces e as rapazas que están aprendendo a ler. Un libro de Mar Venegas que se titula La suerte del dragón, que pertenece a unha serie que se chama Los detectives zoopencos. Son uns libros específicos para aprender a ler, que teñen letras mayúsculas, ilustracións grandes, e que eso, están pensados un pouco pues, para eses rapaces que se están arrancando a ler. Temos varias coleccións parecidas que teñen este mismo formato e que, por exemplo, unha delas, Escola de Monstros, que creo que xa recomendamos aquí en algún momento, é moi popular, e xustamente, por exemplo, Escola de Monstros está adaptada por esta mesma autora, por Mar Venegas, que neste caso non adapta nada, senón que a historia é súa, as rimas son súas, e a verdade é que o libro está moi ben. Ao final de todo ten algunhas pequenas preguntas e tal, como para xogar co que se leu, e bueno, é un estilo de libro que a verdade na biblioteca ten moito éxito. Estes álbumes pequeniños, estes libros que están enfocados eso para eses primeiros lectores, para que arranquen a ler. Con respecto á Escola de Monstros sí que ten unha diferencia, non? Estes detectives zopencos, porque claro, a Escola de Monstros son todo historias conclusivas, é dicir, tes un único final. Claro, pero esta pertence a esta literatura que chamamos como elixe a túa propia aventura, que vas, digamos, que tú escollendo que hai como máis de un final, ¿no? E tú escolles o final que máis te apetece. Que outro tipo de obras tedes de Mar Venegas na biblioteca? Porque claro, falamos de literatura para nenos moi pequenos, pero sí que é verdade que Mar Venegas conta cunha traxectoria impresionante. Pois a verdade é que solamente temos isto, os detectives zopencos, que temos varios títulos, e as adaptacións de Escola de Monstros. Ela ten cousas incluso para adultos, porque é unha promotora da lectura a nivel estatal, pero nós non temos máis cousas na biblioteca dela. Seguimos. Proposta en galego esta semana chega nos cal. Pois mira, traigo vos un libro para rapaces a partir de 9, que foi merecedor do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, e que é do autor Óscar Reboiras. O libro se chama Cando o mundo é azul. Ao mellor algúns das persoas que nos escoitan conocerá a Óscar Reboiras porque foi o gañador do certame literario, de moitos certames literarios, pero entre eles do Premio de Novela Galicia Rural, con unha obra que se chama A agonía das polas, que se traduciu en castelán por El caso Salgueiro, e que foi unha novela que tuvo bastante repercusión e bastante éxito, digamos. Neste caso, o libro que vos traigo, que está ilustrado por Carolina Níquel Lois, conta a relación entre un neno e o seu avó. Este neno vive con súa nai e un bon día se traslada a vivir con eles o seu avó, e digamos que el non tiña referencias de persoas maiores, ni nunca tratara con xente que se entrara na vellez, e o libro plantea esa curiosidade que teñen tanto o neto por coñecer como é o avó, como o avó por coñecer como é o neto, ¿no? E bueno, se fala sobre todo eso da relación xeracional e das relaciones familiares entre eles. Falabas dese libro dos Óscar Reboiras premiado co literatura infantil Carlos Mosteiro, pero tamén para o público adulto temos outro libro premiado, cando menos en castelán, non? Sí, temos Misterio en el barrio gótico, de Sergio Vilasan Juan,
Xa tiñamos un libro anterior de Vila San Juan aquí na biblioteca, que se chamaba Estaba en el aire, e agora temos este que foi premio de novela Fernando Lara no ano 2025. Unha novela de misterio, como vedes polo título, que se desenvolve en Barcelona, ao redor dese barrio gótico de Barcelona, no? Desa zona tan coñecida, e nada, é un xornalista que está na xubilación e que de repente pues, empeza a recibir unha serie de cartas que fan que se meta nesta investigación para descubrir, digamos, as cousas que suceden aí nese barrio gótico. Bueno, Sergio Vila San Juan é xornalista, bueno, máis ben é licenciado en Historia, pero exerce o xornalismo literario, o xornalismo cultural, e digamos que, claro, que seguramente esa formación histórica pues, se veía aquí reflectida en tomar o barrio gótico, digamos, como escenario, ¿no? E é o encargado do suplemento cultural de La Vanguardia, e, bueno, fala moito de libros e de cultura en xeral, e si é un autor xa moi recoñecido, ten aí un premio Nadal tamén, claro, novelas, con un montón de libros. Ese premio Nadal xusto é o que temos nos na biblioteca maiores desta novela. Estaba en el aire, creo que era o título. Estaba en el aire, sí. En galego, que nos propós para os que temos así algún aniño máis? Un clásico, A educación dunha marquesa, de Frances Houghton Burnett. Seguramente coñeceredes esta autora por o seu libro juvenil O Xardín Secreto, Sí, que se adaptou ao cine, sí. Que tamén temos na biblioteca nunha edición juvenil, por se alguén está interesado. Esta historia da educación dunha marquesa pois é a historia dunha muller que bueno, coñece a un marqués e digamos que o que se conta é esa relación, e ela que se caracteriza, digamos, por ser unha persoa excesivamente bondadosa, incluso que pode chegar a parecer que é un pouco parva, no? de boa tipo que... protagonista dos contos de Antán. Exactamente, visto o boa que é, no? É interesante porque reflicte bastante ben a sociedade do seu tempo. Frances Burnett realmente foi unha muller que tuvo que poñerse a escribir para sobrevivir, porque a súa familia estaba nunha situación económica bastante complicada, e aínda que logo casou con un médico, seguiu mantendo toda a súa familia. Sempre durante toda a súa época de escritora tuvo problemas de saúde e que en parte viñan derivados dese exceso, digamos, de traballo, ¿no? Pero en todo caso é unha escritora moi interesante que non é nada convencional e que nos enseña, digamos, a sociedade desa época, e además poñendo a vista ao mellor na xente máis desfavorecida, e eso estamos falando dunha autora de finales do século XIX. Sí, a verdade que non cadra moito que ela conta, non, con aquela época, non, que as mulleres eran, casi parece unha Cenicienta protagonista do libro, casi, se nos descuidamos. Totalmente. Mañá, martes, xa temos proposta para martes de cómic, supoño, non? Pois sí, nesta ocasión traigo, igual que nuns días anteriores, un libro destes de mi primer cómic. Xa falamos aquí de Begoña Oro, que tivemos outros libros na biblioteca. Por exemplo, Begoña Oro é autora del Dragón das Letras, que é un libro similar a este que recomendábamos. Hai un pedazo dos detectives todo penco. Son estes libros para aprender a ler e tal. Bueno, en este caso se trata deste cómic donde o protagonista é un unicornio siberiano que lle encanta a luz e o sol, e decide viaxar detrás do sol para saber a onde vai e a onde se agocha o sol cando desaparece, ¿no? E entonces, bueno, como é para primeiros lectores, son viñetas moi grandes, con textos en mayúscula. Son 3 historias pequenas, para que seña máis doado. Esta de Trotty en busca do sol, pero despois tamén Trotty el arco iris e el descubrimiento de Trotty. E digamos que ao final tamén hai como unha pequena un pequeno suplemento, digamos, do libro no que explica un pouco que tipo de animal prehistórico é Trotty e outros animales prehistóricos,
E tamén fala de algúns descubrimentos importantes na historia da humanidade que se dan na prehistoria, como o lume, as diferentes armas, as lanzas, ou a pintura rupestre, esas primeiras manifestacións artísticas da prehistoria. E despois tamén fai unha cousa moi graciosa, que aos rapaces creo que lles presta moito, porque temos moitos libros destos de Atopa, Busca e Atopa, sí, e a xente encanta. A semana pasada que falábamos, creo que era de Eloi Moreno, que tamén ten, sí, busca 3 pajaritos. Pois este propón que busques sete obxetos que están repartidos polo libro e que non existían na prehistoria. Entonces podes aí investigar un pouco. Sí, que van máis aló de contar unha historia directamente, implica moitísimos máis aos nenos. E tamén ten aquí unha receita un pouco imposible, porque o troti al ajillo, que non sei, para empezar fai falta un troti que non sei onde se pode conseguir, e además é moi graciosa a receta, porque es hacer fuego si es que ya se ha descubierto, coger una cazuela si es que se ha inventado, o sea, todo é un pouco así, pero sí, que está moi ben, además estes libros agora, sí, estes libros agora para os nenos que sempre veñen cun plus, non? Sí. De buscar cousiñas, por exemplo, de Escola de Monstros, ao final ven con como hacer a tal monstro, sí, tal. Sí, é como un bonus track. Sí, sí. Eso a verdade é que axuda moito a que os nenos se interesen pola lectura. Sí, sí, están encantadísimos. Deixamos aí esa recomendación que como falábamos na algunha outra ocasión, eses primeiros libros de cómic como para iniciar aos nenos e as nenas na banda deseñada, non? A mí me parece complicado metelos, parece máis que nada por iso, porque eu teño un pequeno de 6 anos, metelo ainda no mundo do cómic, a mí como mamá faiseme moi complicado explicarlo. O que pasa que pero tal como están estes mismos, sí, verdad que é bastante doado, porque as viñetas son moi cuadradas, moi claras, semellan casi páxinas completas, non é esta cousa máis complicada de cando as viñetas se desaparecen ou os límites non están claros, que é máis difícil seguir a historia, pero neste caso é relativamente simple seguir a historia. Pois falamos agora de patrimonio, nada mellor que falar pois dunhas festas que vimos de deixar atrás, nada, hai uns días, porque a semana pasada íbamos de Entroido, de feito estivemos o martes de festa, e ti nos traes hoxe o noso patrimonio, pois precisamente o Entroido galego. Pois sí, no ano pasado, no 2025, se declarou ben de interés cultural o patrimonio inmaterial do Entroido. É moi interesante isto do patrimonio inmaterial, que é un pouco diferente a como entendemos a veces o patrimonio, non? Que parece que ten que ser un monumento ou algo así, non? E digamos que o patrimonio inmaterial o que busca é promover a diversidade das culturas e que esas manifestacións propias de cada sitio se manteñan e se protexan. Porque se consideran unha riqueza non solamente para os habitantes de esa zona, sino para a humanidade en xeral. A diversidade cultural, todas as diferentes manifestacións culturais de todos os povos son ao final unha riqueza para todos e para todas. Entonces a UNESCO decide, digamos, e está moi centrada últimamente en nomear patrimonio inmaterial para protexer esa diversidade nun mundo no que cada vez estamos máis globalizados e cada vez as sociedades se parecen máis unhas a outras, non? Entonces, para protexer un pouco, pois como os signos de identidade de cada lugar. E Galicia, en este caso, co Entroido, sí que ten unha clara identidade propia, porque é un Entroido moi diferente ao mellor ao que se ve noutras partes do Estado, non ten nada que ver co Canario nin claro, e además temos dentro da propia comunidade moitos Entroidos diferentes, pois desde os Xenerais do Ulla hasta Laza ou Vilariño de Conso ou incluso Foz, que ten ese Entroido máis parecido ao mellor ao de Tenerife que os outros, non? Que son como máis ancestrais. Bueno, me parecía interesante como acabamos de pasarnos o Entroido, facerse a reflexión aí sobre o patrimonio inmaterial. E hai uns libros de infantil, 2 libros de infantil que son moi bonitos estéticamente, que repasan con unha especie de poema longo
os diferentes personaxes do Entroido en Galicia. Hai dous volúmenes e vai pasando, digamos, é unha cousa algo así como a pantalla trouxo tal, o non sei que trouxo cual, e aí ao final se vai facendo como un repaso de todas os personaxes do Entroido, e un libro precioso estéticamente, con as ilustracións preciosas e moi interesante para o que queira ter así unha visión global do que é o Entroido. Sí, porque a veces tamén cometemos o erro de mesturar peliqueiros con cigarróns, e que non temos moi claro onde ubicar a cada un. Non temos, non? Por eso que está guai que é un libro para nenos pequeniños, pero que como está cada figura debuxada e tal, se ve moi claramente. Pois comezábamos falando de que hoxe é 23F, e hoxe é 23F tamén conmemorase pois o nacemento da grande poetisa desta terra como Rosalía de Castro, precisamente en Mércoles de Entreversos toca falar de Rosalía, non? Pois sí, falamos de Rosalía porque o 23 de febreiro é o día de Rosalía. Temos todo este mes un centro de interés na biblioteca coa obra de Rosalía e bueno, xa levamos xa temos falado de Rosalía desde todos os puntos de vista, desde a súa chega ao feminismo, desde sempre atopas algo novo para enseñarnos, claro. E quería un pouco esta vez centrar un pouco na importancia que ten Rosalía tamén a nivel internacional. Me refiro que é unha figura recoñecida non solamente en Galicia, sino en todo o Estado e tamén a nivel internacional. Recoméndovos ver o que quería recomendar. Na páxina da Fundación de Rosalía de Castro hai un epígrafe que se chama Rosalía é Mundial, donde podedes pinchar e aí atoparedes poemas de Rosalía recitados por diferentes persoas que non forzosamente teñen que ser galegas. Pois, por exemplo, Rosa Montero, Rosalén, James Roach, o Santiago Auserón, os xogadores do Celta, me refiro a Manu Chao, que fai unha versión de un poema cantando. Entonces, é interesante, son pequenos vídeos, unha forma de achegarse aos poemas dunha maneira diferente, e están recitados eso por persoas de todas partes. Bueno, me parecía que eso podía ser unha maneira diferente de enfrontarnos a Rosalía. E logo, recomendarvos tamén, na biblioteca hai un libro dos poemas de Rosalía en inglés, cantares galegos traducidos ao inglés, por se alguén ten curiosidade tamén, ou se algunha persoa de fala inglesa que está na nosa vila lle apetece ler a Rosalía na súa lingua nai. Pois que interesante, a verdade, que eu descoñecía o papel tan importante a nivel internacional que tivo Rosalía, é verdade? Iso non se apunta moito nas escolas. Falamos moito do que supuxo para a nosa literatura, pero a mellor non lle botamos un Bueno, é unha das figuras claves do romanticismo español, non solamente do rexurdimento galego, sino que xunto con Bécquer é a figura trascendental do romanticismo español e o feito de ser muller e toda esta parte feminista da obra de Rosalía, pois non deixa de ser super importante, que a veces esquecemos un pouco detrás dese tópico da Galicia rural nos poemas de Rosalía e de esta cuestión así chorona ou tal, esquecemos un pouco toda a visión feminista que ten Rosalía. Ímonos aos xoves de libro e peli, porque claro, escolliche para esta semana un título que que tamén podemos disfrutar esta fin de semana tamén no cine, na Casa do Peso, todo un clásico, Cumbres Borrascosas. Claro, por eso se me ocurría traelo aquí hoxe, porque como este fin de semana temos a oportunidade a quen lle apetezca de ver esta nova versión que se fixo deste clásico de Cumbres Borrascosas de Emily Bronte. Esta película que está dirixida por Emerald Fennell, creo que que ten os seus protagonistas a Margot Robbie e a Jacob Elordi, creo que non é unha versión moi fiel a... As críticas non a poñen moi ben, Non é unha versión moi fiel da historia da novela, pero creo que máis ben por unha entrevista que lle lín a directora, creo que máis ben o que ela fixo foi unha versión, digamos, unha historia inspirada no que para ela supuxo ler Cumbres Borrascosas e no que a ela lle produciu ler Cumbres Borrascosas, e entonces partindo desa sensación, digamos, é que elabora esta versión da
da novela, que por outro lado ten 1000 versións. O sea, empecé a apuntar todas as versións que tiña e cansei a metade, porque ten un montón de versións cinematográficas, algunhas moi coñecidas, como por exemplo a do 39 de William Wyler, con Laurence Olivier e Merle Oberon, ou tamén unha do 92 que está protagonizada por Juliette Binoche e Ralph Fiennes. Hai algunhas versións moi coñecidas, hai en casi todas as plataformas, en Filmin, en Movistar e en Prime hai algunha versión de Cumpres Borrascosas. Bueno, Emily Bronte non necesita presentación. É unha novelista británica que xunto coas súas irmás Anne Bronte e Charlotte Bronte se dedicaron á literatura. Tamén temos libros na biblioteca destas dúas escritoras que tamén foron levadas ao cine. Recordemos que a obra máis representativa de Charlotte Bronte é Jane Eyre, que tamén ten un montón de adaptacións cinematográficas, e a máis coñecida de Anne Bronte é La inquilina de Whitfield Hall, que hai unha serie actualmente que se pode ver en Prime. Entonces realmente son tres autoras moi coñecidas que lembran un pouco máis modernizadas, digamos, a Jane Austen, digamos, que recollen esa tradición inglesa da novela femenina, entre comillas, ¿no? E, bueno, me parece que o que falamos sempre, que volver aos clásicos sempre está ben, ¿no? Sí. E a xente que lea Cumbres Borrascosas que non a lese antes, probablemente atopará que é moito máis moderna do que pensaba. Sí, a mí está me chamando moitísima atención. Levo nada, moi pouquiño. Estou na parte que, bueno, non é debullar moito a peli, tampouco, é na parte na que Cathy acepta a oferta de matrimonio, neste caso, Heathcliff desaparece, e aí me quedei. Pero sí que é verdade que ten unha serie de descripcións, unha serie de situacións, un ambiente, sobre todo, agobiante. Sí. Xa nas primeiras páxinas é super agobiante, nesa relación cando de repente aparece Heathcliff, que se atopa con esa persoa que vive na súa granxa, que de repente empezan a contar a historia, é totalmente angustiosa nas primeiras páxinas. E hai como un contido salvaxe, non sei como explicarlo, así, moi interesante. E iso que para un lector que nunca chegas, é moi moderno. Que a veces hai autores clásicos que cando os lemos parece que siguen igual de vixentes que cando se escribiu a novela. Tamén hai que dar moitísimo valor, eu creo, que a traducción. O sea, totalmente. Neste caso, eu estou impresionada coa traducción, porque a verdade é que me está, dende as primeiras páxinas, é unha novela cando menos agobiante. Ao principio é moi agobiante, nesa relación que empezan a ter Cathy e Heathcliff cando chega a casa, cando a familia non o acepta, cando é o irmán o que o vacila, bueno, trata o moi mal, non, é verdade que non é nada agradable, e despois o cambio que fai Cathy cando se empeza a relacionar con xente un pouco máis de alta alcurnia, non? Bueno, deixémolo aí, quen queira ver Cumbres Borrascosas, que saiban que non é unha réplica exacta da novela, non? Que está moi ben o vestiario, que é o que máis de momento eloxen, non? Pero que tamén é unha aposta sorprendente, porque moitas cosas semellan plástico e así, o sea que tamén é algo, tamén é unha aposta arriscada, digamos. Eu creo que hai que velo tamén de unha forma un pouco desprexuiciada. Hai que pensar que as adaptacións cinematográficas dos libros non son o libro, son outra cousa, é unha linguaxe diferente e é unha produción artística diferente que simplemente aproveita, digamos, a materia literaria ou a historia ou o ambiente desa obra na que se basan, pero que realmente son outra obra distinta. Sí, a mí o que me chama uns códigos distintos e unha linguaxe diferente. Eu quero ver a película porque ademais chama moita atención as críticas que estiven lendo, que deixa como a un lado moitos dos temas que se tratan na novela, eses abusos, esa situación de violencia, eses temas esas grandes diferencias de clases sociais, eses prexuizos, que queda un pouco como diluído, non? Que se centra máis na historia de amor, e digamos que ese amor tóxico, que por outro lado está plenamente vixente o do amor tóxico na novela actual, non? Cambiamos de asunto porque, claro, remata febreiro, Agatha Christie tocalle marchar, non? Así que hoxe estou agardando a ver con que curiosidades nos sorprende sobre a autora. Pois, máis que sobre a autora mesma,
quería falarvos do cozy mystery, que é como unha especie de xénero que está triunfando ahora mesmo moito na novela de misterio e que ten realmente como a autora fundacional en Agatha Christie. Esa maneira de escribir novelas de misterio ao estilo de Agatha Christie. E sobre todo ao estilo da Agatha Christie de Miss Marple. Son novelas riquiñas, digamos, pues, o de cozy creo que significa algo así como en inglés como cookie o riquiño ou así, ¿no? E son novelas que se desenvolven en escenarios pechados ou pintorescos, como pequenas vilas inglesas ou así, a veces a principios de século, que a veces se desenvolven ao redor de algún pequeno negocio, unha librería, unha pastelería, cosas así. Me recorda a unha categoría que ten Filmin que se llama cine de tacitas, pues isto podría ser literatura de tacitas, neste sentido de esa cosa así riquiña e tal, e son eso, casi sempre os asesinatos non suceden, digamos que non os vemos, sino que se fala deles para evitar toda a cuestión truculenta, e despois os detectives soen ser detectives aficionados que son pues, a bibliotecaria, O que dicíamos outro día se ha escrito un crimen. O libreiro, exactamente, porque se ha escrito un crimen tamén está nesa tradición, digamos, los misterios de Laura, se ha escrito un crimen, o Colombo, ¿no? Sí. Ese tipo de tal. E hai moitísimas referencias nestas novelas aos libros, á literatura, por exemplo, algunhas son pues, Misterio en el club de lectura ou cosas así, ¿no? E tamén facendo como referencia a grandes clásicos da literatura. Por exemplo, pues hai Orgullo, Prejuicio y Muerte, ou El gato de los Baskerville en vez de o Carlos Baskerville, ou ese tipo de xogos, ¿no? Ou por exemplo Jane Austen investiga, donde a investigadora é Jane Austen, ¿no? Entonces se xoga un pouco con esa literatura inglesa do século XVIII-XIX e se propón Casi parece xogo de Cluedo. Exactamente, se propón unhas novelas amables, entretidas e eso, riquiñas. Fíxame moita gracia porque hai uns días tive a oportunidade de estar en Ferrol, en Central Librera, teñen un stand, pero non é o stand como se é unha casiña, non? Como ti dicías, a típica casa de urbanización de señoras bien, non? Entonces é un estante super chulísimo, pon o de cosi e tal, e fíxame moita gracia. Entonces ali teñen todas ese tipo de novelas deste además, xénero. estéticamente recordan un pouco, teñen nas portadas estas casitas así como con florecitas e non sei que, non teñen ese rollo así un pouco Holly Hobby de cando eran pequenas. Claro, non vai aparecer aí unha calavera de repente, un coitelo, non. Teñen así todo moi... Eu acórdome que grazas a Reto Lector si que puidan ler un libro que era algo dun pastel ou algo así, fíxame moitísima gracia, a verdade. Outra cosa que é moi común nestes libros é que hai moitos libros que teñen relación coa gastronomía ou coas pastelerías, os cupcakes, todas estas cousas, ¿no? Entonces, ou incluso receita de morte, ¿no? Ou así, cosas así. Tamén hai moitas referencias a eso, a gastronomía. Que isto é un tópico terrorífico, pretendidamente femenino estos libros. Sí, porque ademais faste unha imaxe do personaxe principal como a típica ama de casa está dos anos 50-60 co seu mandilete blanco, non sei que, ou coa señora que vive soa co gato e que vai mirando pola ventana. Ou como unha Miss Marple de Agatha Christie, perfectamente. Tal cual. Pois deixamos a Agatha Christie a ver con que autora nos sorprendes para o vindeiro mes, non? Con ese autora do mes, porque nos toca falar agora da nosa vila. E na nosa vila, por suposto, autor local, un poeta que en 2024 sacaba o seu primeiro libro neste caso, non? Pois sí, un libro que presentamos no seu momento na biblioteca de Alberto Pérez Riera, que se titula De cantos y revoluciones, e ten como un subtítulo e de como el amor transforma el mundo. E é un libro de poemas en castelán. Alberto Pérez Riera, aínda que naceu en Ferrol, viviu nas Pontes toda a súa infancia, é filósofo de profesión, aínda que traballa para a administración da Xunta de Galicia,
e fixo o seu TFG, o seu traballo de fin de carreira sobre Marx e o capitalismo, e eso se aprecia nos poemas, porque un dos temas importantes que hai nos poemas é justamente a desigualdade, as injusticias sociais, as diferencias de clase, todo eso está moi presente no libro. E logo a idea como de que o amor e as persoas poden ser quen de cambiar digamos que ese camiño que levamos tan terrorífico, non? Na historia. E bueno, no seu momento cando veu a presentar o libro, falaba deso, de que propoñía, digamos, que a través do libro como unha especie de revolución, para volver outra vez a, digamos, que a algúns cousas básicas da vida que temos como esquecidas, non? Algúns principios básicos que temos esquecidos. É a única obra que editou, de momento, saiba, é a única obra que ten, sí. Son bastantes poemas e un libro interesante. Bueno, animamos a todo o mundo, claro, a que lle bote un ollo. E está dividido como en dúas partes, esta primeira parte que é cantos e a segunda parte que é revolucións. Pois aí quedan eses cantos e revolucións, e como sempre pechamos da man do Xoves na Biblio, porque neste caso temos proposta musical para esta semana, non? É unha especie, é unha cousa que a mí me fai moita ilusión, especialmente, porque é unha colaboración entre unha compañía que vai a vir a facer unha obra, a banda no rock, e o Conservatorio de Música das Pontes. Digamos que eles propoñen unha serie de partituras que xa os alumnos e as alumnas do Conservatorio están preparando desde aí a un tempo, e despois se van a xuntar neste espectáculo todos. Digamos que a compañía de Cristina Collazo, que é a directora e a que leva este espectáculo, e os músicos e músicas do Conservatorio. O título é a banda no rock, pero claro, hai unha historia aí, non? Temos personaxes, temos de todo. Non é simplemente música a uso xa. No, e además temos rock. Claro, que máis podemos pedir? Evidentemente. Tenemos eso, a Cristina Collazo e a Josito Porto no escenario, e o Conservatorio das Pontes. O sea que, bueno, solo lembrarvos que nesta ocasión, e debido ao que necesita, digamos, esta producción, a faremos no Cine a Lobby, no canto de Na Casa do Peso. Pero, como sempre, non? Entrada libre ata que completemos a foro. Sí, pero en vez de ser na Casa do Peso, nesta ocasión no Cine Lobby. Pois mira que plan máis entretido temos para os pequenos e para os que non somos tan pequenos para este mesmo xoves. Claro, eu creo que esta sí que é unha actividade que está dirixida a público familiar. É dicir, que creo que calquera persoa non ten por que ser un rapaz ou unha rapaza, pode disfrutar deste espectáculo. Pois aí nos queda esa proposta para a tarde do xoves ás 6 no Auditorio Municipal a Lobby, non na Casa do Peso, apuntémolo aí ben, como sempre, con entrada gratuita gracias a eses xoves na Biblio. Anabel, como sempre, volvo a repetir, un placer contar contigo, que nos traigas estas últimas lecturas que chegan á biblioteca, tamén os clásicos. A vindeira semana seguiremos botándolle un ollo a todo o que nos tes por propoñer neste caso, seguiremos falando, non sei se de cine, se de cozy crime, non sei, a ver que nos propós. Graciñas, Anabel. Nada. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.